que saber que tipo de programa somos. Benvidos e benvidas todos os que nos estades escoitando a través desta plataforma de podcast maravillosa ou, quen sabe, ao mellor hai xente que nos está escoitando xa na Radio Galega. En calquera caso, benvidos todos e benvidas. Son, por exemplo, para min as 5:15 da tarde, sí. Pero, por exemplo, para Pepe Capelán é outra hora completamente distinta. No, para min son as 7:15 da mañán, por exemplo, porque como non sabemos a que hora nos está escoitando a xente, eu solidariézome coa xente que nos está escoitando recén levantada ou chegando á casa dunha noite de jaranita. Efectivamente, que ao mellor pasa. Sí, sendo pasar. sábado, domingo ou martes, quen sabe, porque cada un sae cando lle peta. Isto é así. Bueno, estamos xa a piques de comezar o programa de hoxe. Sabedes que tiña dende hai 3 programas unha clarísima intención de comezar o programa coa sintonía. Sí, de xeito canónico. Polo que sexa, non o conseguín. Bueno, ao mellor para o próximo. Claro, que non sei, quero dicir, eu entro no programa dicindo vou entrar coa sintonía, pero logo, por lo que sexa, vaiseme a cabeza, digo, como que... É que hai unha serie de imponderables, Carlos. Claro. Bueno, esa non a vin. No 169 non se pode empezar coa sintonía. No, claro. Logo está a emoción tamén, ¿no? Sí, a emoción de falar, ¿no? Pola radio. Podo comer en directo, Carlos? Sí, podes comer en directo porque a radio non te van ver. Vale. Excepto do videopodcast que te están vendo por esa cámara concretamente, pero aínda non está comendo. Hoxe temos brioche, croissant brioche de catering, e logo tamén croissant en recheo de chocolate. Claro, con virutas de chocolate por enriba. E temos na parte de salgado, que non é ningunha ministra ni nada, sino que digo, a parte de comer, temos non é empanadilla, porque lle chaman Cubres, claro. Bueno, unha empanadilla. É unha empanadilla, pero non se chama así. Chámase de outro xeito. Unha empanadilla ruda, non técnica. Temos tamén unha cousa que ten moitísimo éxito neste programa, que son uns paus alargados, así como longos de queixo. Como unha trenza. Unha trenza ou algo así de queixo que todo o que traio non o podo comer porque son celíaco, pero disfruto vendo as caras de satisfacción dos meus compañeiros. Ni sequera tocalo, podes. Non debera porque senón logo pode haber contaminación cruzada. Pero bueno, non imos falar disto porque xa pasan nestes intres pois un tempo, pois se me parou o reloxo, pero xa debe 2 minutos ben. 2 minutos ben. 2 minutos ben desde que dixeches que eran as 5 que hora é? 5 agora 7:15 xa. Xa, vale. Eu quería volver a preguntar, somos un programa? Somos un programa. Somos un programa que se chama Como que non, que ten esta sintonía. Mira, dalle Pini. Benvidos e benvidas, estamos no Como que non, estamos na 5G, programa número 4, e o total, xa o dixemos antes, é o 169º programa para os amantes dos ordinais, porque temos unha audiencia que de ciencias é moi amante dos ordinais, e para os amantes dos cardinais, pois vai vos dicir uns cantos Pepe Capelán, por exemplo. O Cardenal Mendoza, vale. O Cardenal Richelieu, que máis Cardenal? Bueno, Cardenal Rouco Varela era tamén, bueno, Cardenal Cisneros, pois bueno, pois eso, pois xa temos aberto o abano para os dos amantes dos ordinais e dos cardinais, e como non, saudamos ao equipo completo que está hoxe de novo aquí connosco, nos controis técnicos, tentando que se escoite todo ben, o gran Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! Ai. Pues estamos tentando solo. Estamos tentando, no, porque ás veces Pini é como Guadiana, que entra e sae, aparece e desaparece, pero agora estás moi aparecido, Pini. Que tal esta semana? Ben. Sí. A sección de Pini, amigos. Bueno, é o previo, o preámbulo da sección de Pini. Pa que vamos dicir máis? Non, se ti estás ben, nos estamos ben de verte. Temos a Dani Lorenzo, como estamos, Dani? Tranquilísimo, agora que sei que Pini está ben. Claro, Pepe Capelán tamén está con Sí, eu tamén estou super ben. Solo quero dicir o meu profundo heiteo al Juego del Calamar. É o que teño que dicir esta noite. Non che gustou? Non me gustou.
Estaba falando de Dani Lorenzo, efectivamente. A ver, Dani, fálanos un momentiño que estaba falando con Pini facendo un xogo. Entón, non te gusta a serie vale, de Netflix? Non me gustou. O xogo da Lura. O xogo da Lura. Xogo da Lura. No, para o Pero diente ten unha boa razón e eu doulle a razón porque Pero un momento que estou ben. No, espera, porque antes cortamos para a xente que está escoitando que como non nos cortamos nunca, nos gravamos sempre en directo, tiramos para diante, Sí, claro. a vida así. Non, estaba xogando con Pini as pinículas porque non escoitábamos ben a Dani Lorenzo. Pero agora Dani Lorenzo xa é un home que se escoita moito mellor. Por sorte ou por desgracia. No, por sorte sempre. Estaba Dani xogando Lorenzo. con Pini as pinículas. As pinículas, claro, que efectivamente. Bueno, imos recibir a Fran Rodríguez, que ti entraches pero non che saudei. Non, que xa querías nin dicir? saúdas, Carlos. No, home, por favor, que che estuve Quero dicir encantado. dúas cousas, que a sintonía é maravillosa, volvendo o tema da sintonía, porque é como moi sandunguera, moi animada, e levanta moito ánimo aquí nos estudios. Efectivamente, chámase Why Not. E por outro lado, que sempre me fascina que Pini ten aí de fondo que é como unha personaxe de videoxogo, porque ten aí os XP, non? Sí, Toda sí, esa- ten aí, mira, fíxate, se poñemos enerxía, a cámara de vida que Pini lle queda. para os do videopodcast, Sí. vedes que está aí como na Enterprise. Sí, ¿no? sí. Está ben de todo. Sí, no, en Bayona non, Enterprise en Bayona é outra. Bueno, en fin. Imos comezar o programa recibindo o convidado de hoxe, porque temos convidado, vai acompañarnos durante unhas semanas. Gran convidado. Temos moita sorte. Xa o tivemos no programa varias veces, de feito tivémolo a semana pasada en formato trío, non el, senón que viña con outras dúas persoas, porque polo que sabemos o que a capacidade da disociación molecular aínda non a desenvolveu, pero hoxe ven a pasar o tempo connosco, a ver que nos conta o grandísimo hoxe aquí, no, como que non, Alberto Cuña. ¡Bravo! ¡Alberto Cuña! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Columna! Alberto Cuña, amigos. ¡Bravo! Gracias. ¡Partenón! Moi ben, Alberto Cuña, que está connosco neste programa. Que tal, Alberto? Como estamos? Muy bien. Bueno, moi contentos. Estiveches connosco a semana pasada. Bueno, a semana pasada e as dúas anteriores. Non estiveches ti só, senón que estiveches co teu irmán Andrés e con Chus da Silva presentando un flamante proxecto que tedes entre mans que se chama OSP. E xa aproveitando que estás aquí e que a semana pasada podemos desfrutar da música en directo, por que non nos contas un pouco como xorde todo este proxecto novo e bueno, como tedes plantexado? Bueno, contanos un pouquiño. Bueno, básicamente é estamos a ver se Flixolé nos fai un pouco de patrocinio, porque como que Flixolé? Guateque Yeye, isto claro. Eso... música dos 60, dos 70, principalmente en Canal Somos. Canal Somos tamén digo que pode o mellor entrar aí. Pode entrar tamén. Entón en formato trío, batería, baixo e guitarra eléctrica e cantando pois temas de Los Bravos, de Mustang, Sirex, Maravilla. Bueno, nos escoitamos, nos disfrutamos dunha versión dos Billys. Sí. Foron o primeiro foi os Bravos, non? Tivemos un dos Bravos tamén. Dos Brincos. Non, perdón, dos Brincos. Os Os Brincos, Brincos. Bueno, que tal con esta volta outra vez a normalidade ou a semi-normalidade que temos en riba? Pois eso, agardando un pouco acontecementos, pero bueno, xa creo que a luz ao final do túnel xa está aí. O sea, sí, que agora intentar, bueno, pues mover o proxecto por onde se poida, pouco a pouco, porque irán abrindo locais, irán abrindo os auditorios, teatros e tal, e bueno, intentar recomenzar. O sea, o reseteo xa foi dabondo, foi dabondo. Foi duro. Bueno, aquí Sí. temos a xente que se dedica tamén, cando empeza a subir aos escenarios, cos fillos do Estramonio, por exemplo, Pepe Capelán, que tamén parece que nos últimos... Sí, parece que estamos remontando un pouquiño, o sea que, bueno, esa volta a nova normalidade que, bueno, vennos moi ben os que nos gusta cantar, os que nos gusta actuar e o público tamén lle fai falta, claro. Sí, claro. Sí. Bueno, tamén hai que dicir que ti e máis eu... Non contes cousas sí, que logo... Non, imos contar porque neste programa vense contar. Vale. Ti e máis eu estudamos no mesmo instituto. Efectivamente. Eu, de feito,
Bueno, eso de estudar. Bueno, estudamos. Bueno, pasamos por ali. Sí, pasamos por ali. E a Pasamos por desa ali. clase, Sí, sí. bueno, non tampouco, non? Sí, bueno, sí. De cando en vez, de cando en vez, Bueno, Dani, de cando en vez. él tiña sorte, tivo máis sorte porque tivo a Peter de xefe de estudos. Peter era eu creo que aínda Very well, very well, vive. very well. É un tipo maravilloso que se nos está a escoitar, pois o saudamos dende aquí. Era profe de inglés. Era profe de inglés, era E tiña un forescore gris. efectivamente. E ademais era un tipo que cando foi xefe de estudos era moi laxo. Digamos que o Qué que ven bonita sendo palabra, os qué bonita partes, palabra. os partes. A mí cada vez que dicen laxo recuerda de Fortasec. Non Sí, sei por verdad, qué. sí, Unha que te vas a cousa ir así pola que- parte de abaixo, non, pero no, no, quero dicir que era un tipo que o que a autoridade era bastante liviana, non? Sí, sí, sí. Entón, pois bueno, na nosa época, eu non sei se pasaba nos outros institutos, pero aproveitando que está aquí Alberto, pois lembramos, tiñamos uns partes que para o día, non? Os profesores, cada clase, cada aula tiña un parte De asistencia. de asistencia Para firmar. para asinar, chegaba o profesor, pasaba a lista teóricamente, entón o que faltaba, pois en cada hora apuntaba. Os partes con Peter eran menos partes. Eran parte, moi pouca parte. Eran case nada, digamos, non? Como dixo Jack el Destripador, vayamos por partes. Efectivamente. Pero ti chegaches, eu cando entrei no instituto ti estabas en COU, creo. Ou máis menos. Sí, creo que sí. Creo que sí. Non, pero A nebulosa descendente porque non me deixa a min foi recordar. cando entrou de xefe de estudos un home que ademais aínda segue dando clase ali, o que saudamos, que se chama Carlos, Sí, tamén. que era profe de historia, segue sendo, que claro, cando chegou o réxime foi un pouco como cando acabou Obama entrou Trump, ¿no? Así para que nos entendamos, ¿no? Pero neste caso sen pelo rubio e así sí, sen pelo raro. Sen ter ensaimada na cabeza. Ao que ia é que eu decateime da parte artística, digamos, da faceta artística de Alberto Cuña cando estaba no instituto en primeiro de BUP, porque daquelas facíanse pois habitualmente festas ou rollos de fin de curso para recadar fondos para unha viaxe, excursión, e tal, o típico. o típico. Entón, no noso instituto era moi habitual facela no Novo Olimpia e facíase, eu creo lembrar unha especie de pase de modelos, isto levábase moito. Sí, tamén non traballaba moito José Luis Moreno nos programas. Con esta fuerza, con esta garra, con esa sangre fría. Logo volveuse sí. contra él. Porque, sobre todo os desfiles masculinos. Sí. Bueno, sí, os batíns, a roupa interior en xeral. Bueno, digo que polo que sexa, facíase moito ese pase de modelos e no medio había uns presentadores que obviamente facían de mestres de ceremonias e que daban paso a cada unha. É increíble o que estades contando. Por favor, porque logo Sí, por favor, despois que estou entramos. aquí. Bueno, tranqui, ti sabes que isto é un aforo aberto, pero bueno, antes vamos falar Sí. Entón, deime de conta de que Alberto Cuña tiña esa faceta artística ali porque lembro que eu o que lembro é que imitaches a Lola Flores. Isto sí que o lembro que daquela estaba viva. Entón, pues, Claro, por eso, de daquela estaba viva. Imitar agora é máis fácil. Bueno, que sabe, sí. Como descubriches a túa faceta artística? Quero dicir, como Pero de imitación, dices, o... Bueno, de todo. Bueno, ti tamén cantabas. Eu pensei que iba a decir que saiu desfilando. Sí. Non Alberto eu, Cuña. non podo. Que foi De feito, aí donde de feito- descubriches, claro, entendí, no, claro. No, de feito, eu non tive en COVID porque son o anticuerpo perfecto. Como? O sea, cousa. No. Pero como, bueno, tamén cantabas xa daquela. Eu creo que cantaches tamén Sí, a ver, daquela. a Pero historia como foi se que che deu? Eu empecé cantando, pero 6 anos de idade. Fixen a primeira maqueta musical con 6 anos. Levaron ao sello Ruada a Coruña por mediación de Paco Montero, que era coñecía meu pai, que era o segundo cantante que tiveron os Tamara despois de Pucho Boido e tal. E fuimos facer unha proba con 6 anos, imagínate. O que pasa que o tema da viruta que había que poñer en riba para sair co proxecto e con todo, que era casi 1 millón de aquelas pesetas. Ou seja, que iso, digo para a xente que saca libros agora que tanto se fala da autoedición e do tal, que iso xa era de antes, vale? Que moita xente pensaba que antes sacabas un disco porque te chamaba o representante de tal, pero e había que pagar. Había que pagar tamén. No, pagábase moito diñeiro. Os discos, sabes que pues a tecnoloxía permite facer en casa un disco e os custos son menos. Pero daquela había que democratizouse. Claro, sí, daquela había que meterse nun estudio, facer non sei cuánto, despois a promoción, despois non sei que era... Agora o mellor ata
ata fan un programa de radio, imagínate nun salón. Sí, imagínate, claro. Imagínate. Na casa de algún. A min, eu isto non o vin, pero me contaron co podcast e todo isto. Sí, sí, Mira, vos efectivamente. sabíades que era o que quería dicir que eu tamén participaba de eses festivais Desfilando. no colexio, no colexio facendo imitacións con atención. Mando un saúdo, aproveito para mandarlo con Carlos Macía. Ah, pues mira, sí, un saúdo. Está aquí Alejandro Pini, que tamén formaba parte, sabe deses que bonito o do festival. Por que se perdeu o festival? Bueno, eu non creo que non se perdeu, Eu creo que seguirán facendo, o que, bueno, a ver, os últimos anos sí, pero Sí, ao mellor Fan por nestes dous TikTok. últimos anos ao mellor non houbo. Pero, no, por exemplo, eu fun, mira, digo unha cousa, eu fun agora fan graduacións, que ao final é o mesmo conto con distinto colar. É o mesmo can con distinto colar, porque eu fun a unha do meu fillo cando rematou, porque agora gradúanse, cada vez que remata unha etapa gradúanse. Que sorte. Cada vez que aproba un examen, gradúan. Sí, Claro. sí, e teñen A as proba- Pero lanzan birrete e todo. Sí. Non, birrete non, birrete. Aprobas plastilina a O graduación. Problema- problema todo da medio. graduación é porque antes se tiñas un grado é que non estabas moi ben. Claro, efectivamente. Agora graduante para todo. No, e antes, por exemplo, con 16 xa daba igual a graduación, pero cando eu era novo. Pero quero dicir, falo destas graduacións concretamente. Entón, o do birrete, por certo, é algo que como pai agradecí moito. Non houbo birrete, pero sí que Era máis de birrita. era máis de birrete. Sí, bravo, bravo. No, pero digo que no medio do rollo había actuacións musicais, aí a xente a tocar o piano, aquela que cantaba ben, pois aí a cantar. Quero dicir que no fondo máis menos continúa esa Evolucionou. tradición, evolucionou. Que pasa? Que agora non recadan, iso era unha cousa que non había cartos que recadar, Claro. pero que sí que o montaban. E iso, bueno, pero imos que fale Alberto, como empezou o conto como sobre todo xa non como empezou, senón como decidiche seguir, porque claro, tomar a decisión de seguir por esas vías non é doado. As vías do AVE que ven. Do AVE, sí, do AVE que xa chega. Nada, xa digo, chega. con 6 anos foi unha experiencia máis, unha anécdota, porque claro, con 6 anos e tal, un rapaz que vai facer un rapaz. Joselito galego. Para acabar vendendo Sí. cousas por aí. No. Nada, empecé por aí, despois fixen moito teatro tamén, sabe, aquí Dani, un amigo Compartimos impresionante, grupo de teatro. Guillermo Sí. Surís, que é unha persona fantástica que meteume por eses lares, por esos camiños. E con 12 anos eu, como estaba de moda Pedro Ruiz na tele, Sí, como Pedro por su casa. que Como era Pedro. Carolina, que buena estás. Sí. Que buena Ostras, estás, Carolina. que buena estás. El facía moitas imitacións, estaba de moda, pois, o tema dos imitadores e tal. Bueno, empecé a ver se sona. Empecé por aí tamén a facer imitacións. Antes os cantantes os facíamos nos descansos das obras de teatro que facía, fíjese nos descansos, Sí. pero facendo playback. Entonces era sextual todo, pero pasando cantos anos xa cantei en directo sempre as imitacións tamén, facía as imitacións e logo, bueno, pues algún disco por aquí, outro disco por alá, pero realmente eu estudiei técnico en empresas de actividades turísticas. E algunha vez traballaches diso? No. No. Estive facendo prácticas nunha axencia de viaxes, da que non vou decir o nome porque No, ten nada que no, decir. no. Ten nome de pasar, o sea que se sabe. Nada, non decimos nin alcohol Viaxes, nin nada. no digamos nada de eso, porque nada. despois todo se sabe. Claro. Estive uns meses, pero E a oficina curro era- ia ao Caribe, na. Ia. Así, vale, non digo. Ia. Por saber. Vale. Sí, pero non realmente non me dediquei. Despois sí traballei nos sectores turísticos, fixen temas de cruceros, fixen un pouco de todo, pero Pero non. bueno, xa no Así he como ido. profesional de turismo, no. Bueno, mira ti, un home que estudou turismo. Bueno, ao final- eu coñezo xente que estudou turismo e está nunha planta do Corte Inglés traballando tamén. Que non ten nada que ver co turismo. Eso é quero Sí, decir. pero a mí pareceme curioso, por exemplo, que sempre xa quixen preguntar, Alberto, esa etapa dos cruceiros, que Sí. eso, quer decir, a xente non é, ao mellor, que nunca foi de cruceiro, non sabe, pois que eso, que hai todas as noites números musicais, teatrais, etcétera. Sí. Como viviches ti esa etapa? Que anos tiñas? Que sitios visitaches? Porque sí que me interesa. Espera, Pepe, colle outro micro que se te escoita un pouco fete, pero bueno, Sí. creo máis ou menos entendimos. A ver, falábamos agora. Hola. Agora sí, bueno, aí andas eche, se non colle outro, vale, para que estes. Bueno, adiante. Eu creo que a pregunta entendeuse, Sí, o traballo de cantería é complicado para facer os cruceiros. Estiven traballando no DIO, fai moitos anos a desto. Logo
Non, pero, bueno, sí. Había xente que facía de cartón pedra tamén, Sí, está agora sí. Que robaba os cruceiros tamén. Tamén. No, realmente foi algo totalmente tamén destas cosas que tengo destino. Eu estive vivindo fora de Galicia durante unha temporada. Curiosamente nun sitio de secano, como é Ciudad Real. Había unha empresa que se dedicaba a facer viaxes de incentivo con grandes empresas. Claro, falamos de empresas de, marcas de bebida, marcas tal. Era para toda España, ¿no? Esos viaxes que antes as empresas pois sí, para incentivar os comerciais. Efectivamente. Entón, contratábame para pues eso, viaxe de 15 días co empresa X. Eu facía un pouco de animador, cantaba, sempre a anécdota que sempre recordo era o anuncio dos... Iba á cabina onde estaban os mandos e tal, e facíamos anuncio e tal, e claro, facendo imitación, ¿no? Por exemplo, de Boris, decía: bueno, a todos los que están en el crucero, por favor, la próxima escala tengan cuidado. Bajen bien del barco. Bueno, todo esto en todo barco sonaba e tal. A xente, ostras, está Boris no barco, non sei cuánto, tal. Pois xa facíamos unha gala, xa non que explicamos un pouco o tema, pero bueno, era gracioso e divertido. Sobre todo foi fueron uns cuantos anos facendo eso. Chegou un tsunami de crisis brutal coas empresas e os viaxes de incentivo. Pois non se volveron. Pero bueno, tuvo que ser interesante, sí, ¿no? Sí. Que tamén che permitiu explotar as facetas tanto como cantante como animador, imitador, que ao final, é dicir, non te quedas solo con unha, non? Sí. Bueno, porque a mí gusta incluir sempre todo, non? Claro. Dentro dos... Incluso cando vamos co trío sempre algunha voz por aí escápase, non? Mire usted, cuanto mejor para todos, un tema precioso, que le vamos a hacer ahora a los CP. Y claro, xente que este tío, que está facendo este tío, tal, bueno, sempre descolocando un pouco, pero é moi divertido, non? Esa faceta tamén. Non podes separar, hai que ir todo xunto, vai todo xunto. Eu teño unha proposta para ti agora, dentro dun anaco, que espero que che guste. Pero antes é o momento de facer as nosas efemérides. Como claro, agora saímos en podcast e non sabemos, o mellor estamos agora saindo na Radio Galega, pero é que como imos a ir moi seguido, pois entón parecenos mal falar solamente das efemérides dun mes. Entón este ano decidín sacar un xerador de números aleatorios co cal eliximos o que ven sendo a data como a primeira elección, un número entre 1 e 31, e logo entre 1 e 12 sacamos o número do mes. Entón, vou poñer aquí o primeiro número, ti vas lle dar e les, dalle aí onde pon generar, dalle aí o botón, a ver que sae. 28, temos 28, sempre sae alto, sempre sae alto últimamente. Vamos a ver, 28, e o mes será o 28 de, dalle aí, de abril. 28 de abril. Pois imos ver, Pini, que pasou un 28 de abril no mundo. O que ven sendo as efemérides aleatorias. Antes Pini sabía exactamente o que tiña que dicir, pero agora, pois, damos un poquinho máis de emoción. Mira, por exemplo, imos ver. Bueno, hai que dicir que o 118º día do ano do calendario gregoriano. Home. É importantísimo, sabelo. Pa que entre. Efectivamente. E logo, por exemplo, pois mira, o 24 de abril, 28 de abril de 1503, claro. Na batalla de Ceriñola, as tropas españolas o mando do gran capitán derrotan as francesas o mando do duque de Nemours. Eu creo que esta é unha maravillosa efeméride que non solamente a dicimos para todos aqueles amantes das efemérides e concretamente para todos aqueles nacidos ou que teñan unha data importante que celebrar o 28 de abril, senón que ademais analizámola pormenorizadamente con Alejandro Martínez Pini. Na batalla de Ceriñola 1503, repite. As tropas españolas, o mando do gran capitán, derrotan as francesas o mando do duque de Nemours. Sí, pois... Que aparte de gañar a batalla, facía queixos. Sí, a sección de Pini, amigos. Sí,
Conciso, concreto, gran. A ver, é que eu vexo 28 de abril, gran capitán, digo isto. Claro, que vai. Que se non me Todo iba fala de, dirigido, todo iba dirigido. claro, se non me fala de curado, semicurado, digo, pois isto non Pero hai nada que é dicir. tremendo porque como poñelo a proba sempre, ¿no? Sí. Resiste aí. Ai, moi ben, Pini. Viste, sí. Bueno, voulle propoñer unha cousa a Alberto Cuña. Alberto Cuña é un coñecido, é un home de radio tamén, hai que dicilo, porque en Vigo levas moito tempo traballando, colaborando no Hoy por Hoy, que en Radio Vigo, hai que dicilo, non pasa nada, somos calde amiga, e levas moitos anos facendo acuñados, eu creo que xa pois preto de 8, 7, 8, pode ser, por aí 6. Todavía non, 6. 6, bueno, moitos anos. Bueno, como un home de radio, é un imitador, un home que fai pois eso, unha sección de distendida, de humor, así, tipo como que non, pero unha sección laxa tamén como Peter. Non, pero boa. Pero boa, sí. Boa leite, Sí, laxa, sí. boa. Bueno, a miña fábrica filla, Manuel de Castro. a miña filla somente quere comer ese xogures, es que decir, non, ese Os que saben legal licor café ou no, os normais, eses os chambursí. Polo que sexa, non nos atopamos. Acabo de ter un flashback. Sí, chambursí. Chambursí. Bueno, pero As copas aquelas que viñan de chocolate. correcto, ¿no? efectivamente. Ademais que había moitísimo cuidado, non sei se vos estades comigo, no cuidado estético das copas. Sí, pero no Que- anuncio a nata salía de fora. Sí, E logo sí, cando sí, abrías sí. eso estaba aí Que aplastado. un día nos todólogos deberíamos falar de ese tipo de copas, das bolsas de patata Sí, frita e aperitivo sí. Aí, que está aí, completamente sen engurras nin nada, Risi. que xa está ben, Bolsas de aire. efectivamente. Risi. Esas copas, pregunto, mestúrase a nata co chocolate ao comela ou Non. Eu primeiro non. a nata Eu non. e logo o chocolate? Primeiro a nata eu e non. logo o chocolate e aparte eu a nata publiquei non hai moitos anos como coa culler moi pouco para que me dure máis. Eu por exemplo non sei por que nunca non quero dicir marcas, pero chambursillo, playa ou Danone ou que sexa, non fixo nunca unha copa de nata nada máis. Amigos, No, o chocolate sóbrame, personalmente. Aparte era un chocolate raro. Non Claro, era chocolate rico. Pero imos centrarnos. Digo que xa que está aquí Alberto Cuña, teño unha proposta para él. Como ele é imitador e cantante, vou propoñerlle un xogo, pero dándolle unha volta. Porque eu creo que isto xa o fixo algunha vez, pero non como imos facer agora. Eu chamei a esta sección a tua cara non, pero se tal a voz sí que xa. Perfecto. Que como nome de sección está ben. Entón, imos poñer a sintonía e fago unha presentación, vale, de como que non presenta estas cosas. Dalle, Pini, a ver que tal. Como que non presenta? A tua cara non, pero se tal a voz sí que xa. Moi ben. Bueno, cortou aí, non pasa. Ben, pois o concepto é que vouche pedir, vale, como imitador que es, que me digas algún personaxe, dame igual, dos que fagas agora ou algún que xa morrera e que son imitacións que mellor xa non utilizas, pero unha imitación que a ti te resulte cómoda, vale, que te resulte cómoda. O que ti queiras, dime. Por exemplo, o Rei Emérito. O Rei Emérito, Sí. vale. Que está moi de moda tamén agora. Está moi de moda. Facéndonos moi ben. Moi ben. Claro Bueno, que sí. entón vou Como que non? Vou dicir que coa voz do Rei Emérito eu teño unha base musical. Primeiro teño New York, verdade, Pini? É correcto, sí. Bueno, eu Podía ser Dubai. Dubai, o que ti O queres? Hawaii, Dubai. Dubai son dous paraísos fiscais. Pero teño New York. Entón, vouche poñer, ti coñeces perfectamente New York. Vouche poñer New York de fondo, pero vouche entregar a letra de outra canción que está aquí escrita. Entón, concretamente a Serejé. Entón, terás que meter Unha locura. co ritmo de New York, coa base musical,
a letra de Aserje cantando como o rei emérito. Eu creo que isto xa tu voz me cara non suena, pero sei que xa o outro, non? O mellor. Entón, esta é a letra. Ese tipo de locuras como se te ocurre. Sí, bueno, dixen que se lle poño unha canción cantada por iso xa o fixero, pero agora se lle poño unha canción con outra letra e cantada por iso nunca. Entón, vou chevar uns momentos de tranquilidade, voulle pedir a Pini que me prepare aí perfectamente New York. Entón, poñémoste New York e ti méteslle a letra do Aserje coa voz do rei emérito. Isto é moi complicado, pero se alguén pode facelo, amigos, é Alberto Cuña. Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina. Viene Diego rumbeando con la luna en las pupilas y su traje aguamarina. Van restos de contrabando y donde más no cabe un alma allí, mete a darse caña, poseído por el ritmo da catanga. Y el DJ que lo conoce toca el himno de las 12. Para Diego la canción más deseada, y la baila y la goza y lo canta. Hace de la jeve tu de jeve de Sepillunova, ma Javian de Bugui de Widipi. Muchas gracias. ¡Viva España! Muchas gracias. Ay, maravilloso. Isto foi unha fantasía impagable. Ay, qué bonito. Esto, bueno, por favor, merece un aplauso fortísimo. Un atraco a mano armada. ¡Qué locura eso! O mellor é non miralo cando fai. Eu estaba mirando pa ali. Ben. Bueno, eu creo que a primeira proba está... Que conste que sí, a mí cambia a voz e canta tal, pero cantaron a letra diferente nunha historia de tal. ¿Cuál? Claro, bueno, Non é sincero, ten moito mérito. É a primeira vez, pero xuro de verdade. No, que veis, ten moito mérito coa voz do rei emérito que di aí. Necesito máis mierda desta, por favor. Sí, en vena. Temos unha máis. Esto va a estar suando, tío. Temos unha máis. Bueno, que nesta tempada cada vez que ven alguén, pois estamos tentando facer no primeiro programa perfecto. algo concreto, algo que sexa especial para el. Entón temos unha nova proposta. Eu creo que coñeces unha canción, bueno, sí que a coñeces, Suspicious Mind. Bueno, esa, claro, fixei moitos anos de non de impersonator, ¿no? Porque os americanos chaman impersonator, ¿no? A vestirse como Elvis e tal. Fixémolo cos Creole Kings, un grupo que os Creole Kings. Tiñamos un espectáculo todo con temas de Elvis e bueno, sí coñezo Suspicious Minds evidentemente, pero vamos. Bueno, a ver temos Suspicious Minds. A ver que temos que facer. Vouche dar facilidade, xa que sabes o que a base musical, vouche dar. Sí, por favor. Dame agora o nome doutro personaxe que che apeteza, xa tes polo menos por onde pode ir, a tonalidade, que imitación vas facer para interpretar Suspicious Mind. Está secando a suor. A mí esta se me ocurre algo que... Veña, dalle. Eu faría de Mariano, tío, ahora mesmo. Mariano Rajoy? Sí. Vale, bueno, pareceme moi ben. Vale, pois Mariano Rajoy vai cantar Suspicious Mind. vai cantar porque Suspicious. Sí, pero a ver que Suspicious Mind, pero tes que meter en Suspicious Minds o gato da roda. Vale? Toma letra. Entón, pois nada,
O gato da roda, Unha brutalidade, tío. facendo de Mariano Rajoy, vai facer... A ver se aguanto a risa, porque... Bueno, no, aquí non pasa nada. Bueno, imos darlle un momentiño Eu non miro. un momentiño de Primero, preparación para Alberto Cuña, que vai interpretar co Suspicious Mind de fondo o gato da roda imitando a Mariano Rajoy. Bueno, nunca se pode estar preparado para isto. para isto non se pode estar preparado nunca, pero veña. Por lo tanto, imos darlle que Que sexa eso. o que Deus queira. Dalle, anda, a ver que pasa. Xuntáronse catro un día. Mire usted, os mellores deste barrio. E mataron un gato a tiros e o meteron nun saco. E ai, vai o gato, mire usted, metido nun saco. ¡Metido en un saco! Ai, vai o gato, pra terra da laxe. Que mal lles parecería a calquera deses catro que os meteran nun saco como meteron o gato. Aquel gato era un artista. Mire usted, traballaba na Ribeira. Agora é un bañista na praia da Castiñeira. Imos alá, veña, todos xuntos. E aí vai o gato metido nun saco. ¡Metido en un saco! E aí vai o gato. Mire usted, pra terra da laxe. Atentos. Aí vai o gato metido nun saco. Ai gatiño, xa non volve máis. Xa non volve máis. Muchas gracias. Alberto Cuña, amigos. ¡Es un mestre! ¡Artista! Ay. O sea, por favor, Bueno, pero... espectacular. Oi. Que ben. Bueno, non hai moito máis que dicir, Alberto. No, pero- Alberto, isto foi un atraco absoluto, pero... De verdad que a primeira vez que me plantean isto é que o fago, porque non Pero- habitual, pero claro. Pero isto é sobresaliente cun laude, Sí, vamos. o sea, Porque pero- non era el non sabía, para a xente que nos escoita, nin o equipo, ninguén sabía o que se tiña que O enfrontar. berenxenal no que íbamos meter. A min díxome cando falei con ele, bueno, pero poderei imitar, dixenlle, non te preocupes que vas a imitar. Pero eu creo que nunca pensou facelo deste xito. verdade é que non, pero... Antes de seguir co programa, outro día o meu amigo Alejandro Martínez Pini pasoume unha nova a través do noso grupo que temos do Como que non, que me interesou moitísimo, A ver. moito, A ver. que di o seguinte: un home desaparecido en Turquía únese borracho a súa propia búsqueda. O individuo estaba cuns amigos bebendo cando perderon o seu rastro no bosque no que se reúnen habitualmente para tomar alcohol. Beyhan Mutlu, el, o veciño, o que intentaban localizar, pois non apareceu. Ata que se uniu a súa propia búsqueda. Eu creo que teño que falar, conseguir o número de teléfono de Beyhan Mutlu, que creo... Non debe haber moitos na guía telefónica. Non, a ver, de Turquía, Beyhan en Turquía como Pepe, cuidado, que hai moito nome, pero o apelido non. O Moitos apelido, puntos nos categories. moitos. Beyhan Mutlu. Iso gañas a partida solamente con esas, claro. nada máis. Logo así fan as telenovelas que fan. Claro, que fan claro. Este tipo de Pero noticia. que incluso o tipo, porque linga esta noticia esa, que incluso o tipo estaba chamándose a sí mesmo, estaba sí, chamaba. Imos falar con bueno, el que fala temos con el, outro fala lado do con fío él. telefónico. Boas noites, Beyhan Mutlu. Hola, ¿cómo
estamos? Moi boas. Perfectamente, dentro dos estudios centrais do Como que non. Vostede onde se atopa? Sí. Hola. Sí, hola. Sí, hola. Non se atopa. Hola. Sí, creo que agora sí. Hola, boas noites. Hola, como estamos? Pues, vostede onde está? Onde se atopa vostede, señor Vija? Pois aí está o problema, que exactamente non o sei. Acabo de declararme missing nestes intres porque non sei exactamente onde me atopo. De feito, estou de novo metido nunha expedición na procura de mí mesmo. Está vostede nestes intres buscándose a sí mesmo. Continúa. Sí, estou buscándome de novo xunto a 37 persoas máis, porque a verdade é que, mira que o estamos facendo todo o posible, pero non sabemos onde me metín. O sea, outra vez, non sabe? Outra vez, que se perdeu outra vez. Sí, porque despois da primeira vez, cando voltaba a casa, notei como que me faltaba algo. Sabes, cando diste, pois, como que me falta, empecé a tocarme por todas partes. Sí. Parece un chisqueiro, unha bolsa de Kleenex, un denica no caducado do 96. Sí. Mira onde estaba. Pero o que era a mí mesmo non me daba encontrado. Xa. Pensei, a ver se vai ser como das gafas, que en realidade ti crees que as perdiches, pero levas postas todo o tempo. Sí, que pasa? Pero cercioreime de que non me levaba posto a mí mesmo, nin nada, e que fixo neses pois intres? chamei outra vez o responsable da patrulla para avisarlle de que non sabía como, pero que me perdera outra vez. Outra vez. Claro, xa a miña chamada reuníronse de novo para buscarme. Xa. Bueno, non digo que non sei como non ia ir? se vai ir ou non vai ir. Que clase de ser humano sería eu se deixo tirada a xente que tanto fixo por min? Xa, Que claro. xa se reunira para toparme a primeira vez. Iso é moi bonito, Iso non se esquece de boas a primeiras. É que estuvo nublado. Chamaronme, preguntaron, ti ves buscarte ou non? E eu dixelles, como que non? Como que non? Sí. É broma metanarrativa. Bueno, é humor de desaparecido. Mellor non o pilla todo. Claro, pode ser iso. É que estuvo nublado. Dividirnos en grupos porque eu mirei moito sempre cine de Disney, aínda que non ten nada que ver, dixe, ocorreuseme, imos dividirnos en grupos para espallarnos, non? Aínda máis porque eu ben que me coñezo. Sí. É o mellor. Dame unha tolemia, marcho 10 kilómetros mínimo andando para diante, desde que me merquei unha minvan. Unha Brinvan, unha minvan, sabe, non? Unha minvan. Eu non perdo os 15.000 pasos de diarios, nunca. Vostede anda. Separémonos. Se alguén ten un indicio de atoparme, por favor, que me avise, porque eu son o principal interesado. En caso de que non me atopedes, quedamos aquí en 5 horas. E veña a buscar. Sí. Mira que houve un momento que pensei que me atopaba, pero logo xa me acerquei que era unha farola que así de lonxe, como coa noite, non? Bueno, coa noite, 6 gintonis que levaba, pois... Claro, todo iso... de lonxe era cuspidiño, logo xa era unha farola, pero bueno, é o que hai, non? E despois das 5 horas, entón, que pasou? Non se atopaba? Pois foi infrutuoso, eu mesmo decidí suspender a búsqueda porque non daba feito. Vaya. De la tarde xa, mínimo empezamos ás 9, serían as 10:30 da noite, había fame, marchamos para casa. Sí. E atopouse finalmente? Non, aínda non. Non. Esta noite imos facer outra vez quedada e a ver se vou aparecendo. Vale. Podo aproveitar para facer un chamamento, xa que estou aquí. Sí, pola radio. Que Non, por se estou escoitando a radio, o podcast. Sí, pois adiante. Entón, se me escoito, que saiba que me estou a buscar. Vale, moi ben, pois adiante. Neno! Bueno, que eu chamome neno a mí mesmo, coloquialmente. Nesta zona de Turquía chamámonos moito neno. Pero Polo que sexa, variante, sí, correcto. Neno, que se me escoitas, que me estou a buscar, mándame un SMS ou algo para saber que estou ben. Porque eu se me dou un sinal, sabendo que me atopo ben, xa estou tranquilo, por favor. Pois... Vale, falo comigo mesmo, se me estou escoitando. Sí. Mándame un sinal de que estou ben, por favor. Moi ben. Baijan. Bueno, como se pronuncia exactamente? Bian. Bian, que non me ven, porque ver non me ven, porque se me vise xa me atopaba. Claro, sí. Estou preocupado por mí mesmo, porque... Sí, claro. A ver se aparece pronto, porque coñecéndome o mellor foi unha chiquillada para chamar a atención, porque eu fagome moi pouco caso, e ao final, a ver, estou pensando, a ver se foi... Pois... Unha chiquillada, marchei e agora non me atopo. Bueno, bien, pois moita sorte e grazas por atendernos e nada, ánimo, a ver se atopa... Moitas grazas, se alguén me ve, por favor, que deixe un Telegram ou
ou algo, Moitísimas grazas. Vían Mutlu, que está buscándose dende hai moito tempo o pobre, e agardamos que el, pois, pouco a pouco... Por lo menos sabemos que está ben de saúde. El está ben, sí, de saúde ben. Agora só falta que se atope. A ver que pasa, a ver que ocorre. Tremenda historia, unha historia de calado, porque aparte ten moito... O sea, No, pois calado non estaba, era de falar, era de... Quero dicir que non me atopo a mí mesmo que é como que ten moitas capas iso. Porque está o físico, pero tamén está o espiritual. A xente vai a India para eso, que nos Claro, sorprendeu que fuera Turquía. Sí. O sea, un Por caso certo, escalofriante. Teño que dicir unha cousa, moita xente se está a preguntar... Ou compras unha furgoneta e vaise por aí. Por tamén. exemplo. Está a preguntarse moita xente que lleva escoitando xa o programa durante case bueno, todo o tempo este que levamos, moito tempo, 30 minutos ou que sexa, ou máis ou menos, non sei. Esta piques de soar a sintonía do principio. Posiblemente sí, todo volve. Entón está preguntándose se está ou non Fernando Requerre. Claro. Non estaba, chegou tarde, está últimamente chegando moi tarde. Sorpréndeme. Raro, Mira que da rabia, porque isto é un podcast e podémolo gravar cando nos Claro, dé a gana, podíamos, pero él sempre poñemos unha sempre- para gravar, el sempre chega Raro tarde. é que non chegue tarde. Basta con que ti lle digas a 6:15 para que el chegue al menos 20 Claro. ou algo así. Bueno, pero ao final está aquí e vai incorporarse á mesa de debate, de análise, no como que non. Fernando Requerre. Aplauso. Aplauso para él. Bravo. O único con mascarilla. Sí, podes chegaches agora do, sí, Claro, claro. que é un verso libre. É un verso libre. É un sí, verso libre. É un verso libre, como. Bueno, pois grazas por estar connosco. Non vas falar. No, Por lo menos ela topouse. Ela topouse, sí. Eu tiña medo que non chegara porque quedamos despois para tomar un un pirifus. Sí. Guai. Eu tiña medo que non chegara que me deixara só ante o perigo, Bueno, non, pero el vexo- chega. vexo que veu, El vexo que chega. veu. Bueno, Ben. pero Xa o mirei. mira ti que ben que chegaras, porque é o momento de dar paso á sección que Pepe Capelán realiza no como que non cada 3 semanas. Por qué? Porque a nos gusta repetirlo No, moito, entón hai que facelo as cousas así. Cualité. Eu creo que O sí. vou en doses pequenas. En doses pequenas, está. como por exemplo, como as introducións deste Claro, programa, que son sempre exactamente. en doses pequenas, non podes falar aí. O programa é tan divertido sempre. Sí. Vi un anaquillo. No, a ver, tamén moi guai o programa. Está guai o programa. Antes de que chegues sempre é así. Sí. Eu dende dentro digo, ás veces digo, mirando o móvil. estou me facendo pesado e tal, Joder, que No, sí. pero tamén che recomendaría moito. Bueno, dixencho dende hai 5 anos que escoitaras o programa despois de facelo. Este ano podo, pero Cando lle está poñendo unha camiseta de Ana Nogueira, digo, a mellor estou me facendo un pouco pesado. Sí. Ou cando estou facendo unha cartulina, que pesado, pero non. No, agora era en directo, non podía. Claro, sí, porque o podcast, porque o podcast a ti non che. Pero en Cuntis xa sabes que internet vai así. Sí, en No, Cuntis vai pero por lo que xa queires. desarranxado, non, eso. Sí. Bueno, Teño es entendido, sí. Vale. Bueno. ok. Pois adiante, Bueno, adiante pa min. Imos adiante para eso, o CCC de Pepe Capelán, dalle, por favor. Imos lembrar, Pepe, se che parece, Por suposto que lembramos Antes o de nada- teléfono o WhatsApp WhatsApp. o que nos poden enviar dice WhatsApp ou WhatsApp, dependendo de se o queres decir ben ou mal. Sí, WhatsApp, Pero, eu digo bastante mal, WhatsApp. Que nos poden enviar notas de audio ou vídeos donde Sí. a xente nos me manda as súas consultas, as súas cuitas, as súas dúbidas e eu pois trato de solucionalas como me dá a min a gana. É dicir, Correcto. vos preguntade o que queirades, espera, vou falar cos chiquitos de Silicon Valley que temos ali meténdonos as cousas da informática. Entrabas ben Metede no aquí- plano, non? Porque non, perdón, porque, non digo cho por ti porque como non estaba previsto que chegase RQR no Estamos primeiro ben no plano. plano, sí, se arriba un poquinho máis para Arriba, arriba, xa está. ahí está. No, Fago eu. sinala ti agora. Por aquí. Eso é. 604-029957. Sí, Vale. ou pode aparecer por aquí arriba ahora. Cuidado que ven por arriba, cuidado. Ay, mira para arriba, Vale. ves? Moi ben. Bueno, Vale. pois temos prácticamente o WhatsApp petao Sí. de tal Temos moitas. vamos a escoitar unha consulta creo que transoceánica. Transoceánica, sí. Sí. Oh, mira, a semana pasada non, hai 3 semanas, bueno, hai tres episodios, bueno, Sí. o mellor Hai moito tempo. A ver, hai tempo. Hai xente que mellor escoita primeiro 3 e logo Sí, bueno, pero un día- Pero bueno, un día no capítulo 1, Sí. no capítulo 1 desta tempada, escoitamos unha consulta dun recén retornado Sí. despois de estar vivindo 20 anos en Madrid. E hoxe cheganos dende Argentina, creemos, Exactamente, ¿no? sí, señor. Bueno, home, qué bonito. Descolgar o teléfono Descolga. para poder escoitalo. Mira, a maxia da radio. Adiante. Dalle. Qué bonito. Play.
Hola Pepe, ¿cómo estás? Te quería hacer una consulta por una duda que me ha surgido en estos meses, más que nada en la pretemporada del Celta. Mira, te voy a comentar, Contame, por si no sabías, ¿viste? Sí, la persona que tenés al lado, un tal Fernando RQR, cómico máis sexy de Galicia. perdón, el señor Fernando RQR ha salido ganador de La Voz celtista. Así é, así foi. Sí, Por lo tanto, ha relatado los partidos del Celta en la pretemporada. E iso foi verdad. Fenómeno, lo hizo muy bien, así que felicitaciones, Fernando. Y mi pregunta es la siguiente, Pepe, a ver si me puedes ayudar, recurriendo más que nada a tus conocimientos lingüísticos, ya que el señor Fernando empezó a llamar a un jugador del Celta que es argentino, lo llamaba Franco Cervi, cuando toda la vida en Argentina se le dijo Franco Cervi. Yo no sé de dónde sacó eso Fernando, de qué lugar, pero bueno, ahí empecé a dudar, digo, o estoy equivocado yo o está equivocado él. Bueno. Por lo tanto recurro a vos, Pepe querido, para ver si podés poner luz sobre esta consulta. Es que se cortó. Espera. Digo, para ser argentino foi ao grau. Sí. En primeiro lugar, dicirche que evidentemente este xogador argentino, Franco Ferri ou Franco Cherry, Franco Cherry para RQR, non? Outro máis. Pero quero decir, necesitaba de un sobrenome, porque en España, si te chamas Franco só, pues como que queda mal. Dende fai uns 40 anos, máis ou menos, xa ti vas vendo. Entón, chamarse só Franco, pues estaba en poñerlle un sobrenome. Claro, entón, ben, polo que sexa. Eu entendo que en Argentina lle chamen Franco Ferri, porque, bueno, polo Río da Plata circulan moitos ferris, o ferri vai, o ferri ven, ferri arriba, ferri abaixo. Entón, estaba en que sea Franco Ferri, non? Que pasa? Que son dúas consoantes fricativas. Hai que ter cuidado, é dicir Franco Ferri porque enches a espuma do micrófono de cuspe. E moito máis sendo co viscerais que son os narradores argentinos. Todos lembramos ese gol de Maradona a Argentina no 86, correcto. A Inglaterra no 86. É correcto. Claro, pois Fernando RQR, que está tendo unha reconstrucción da súa vida, está querendo poñerse en forma, porque vai a ser pai próximamente. Entón bueno, xa foi, eu creo que xa foi pai. Xa foi. Bueno, ao mellor non. Xa leva 2 meses ao mellor. Leva xa. Pero que ele está en forma, entón cambiou a dieta proteica pola dieta de vegetais, entón tirouse moito o que é o tomate cherry. Entón de aí que el no seu subconsciente asociara a este xogador, a Franco, co tomate cherry, non? Correcto. Entón, eu propoño como medida ecuánime para que non haxa lugar a disputa entre a terra de alén dos mares, non da quinta provincia galega, non, que é o país transalpino. Exactamente, que transalpino, home. Pois para que non haxa disputa ningunha, que lle chamemos Franco Perri. Franco Perri. Perri, como auga tal, ou como Perri el ornitorrinco. Maldito sea Perri el ornitorrinco. Entón, dende aquí, Peregrino, gustaríame que nos respostaras a través das redes sociais que che parece a miña proposta para máis que separar, unir esas dúas culturas que en algún momento fomos culturas irmás, como a galega e a argentina. Franco Perri. Franco Perri. A mí eso parece Pepe, qué bonito. Hermanando, sí señor. Bueno, sí. ¿Puedo decir una cosa? ¿Cómo tende as pontes, Pepe? Dadesvos conta. Esto chamase transgenismo, pode chamar, porque do Cervi, que era Cervi, pasa a Perri. O sea, claro, Cervi, Perri, sí, bueno, isto algo animal. É máis, eu chamaría a María Luisa directamente, porque total, xa seguimos evolucionando. Non o dixen ao principio do programa, pero que non me acordei porque estaba dormido. Pero, claro, polo que eran as 7:15 da mañá. Efectivamente, para mí eran as 5:15, pero viña da sexta. Entón, da sexta, digo,
de dormir, non doutra calde. Entón, quero recomendar que estamos recomendando todas as semanas xogos por todos os programas, porque a mellor hai xente que se escoita seguidos. Todos os programas, claro, que como veño do mundo da radio, aí tamén me gusta. Bueno, pero digo que todos os episodios estamos recomendando xogos de mesa por se alguén acaba de escoitar isto e di, pois vou botar unha partida. Vale, vou recomendar un xogo que é moi sinxelo, moi divertido para 6 xogadores que se chama Tiro o Parrulo, Tiro al Pato, vale? Que é un xogo de cartas no que basicamente cada os 6 ata un máximo de 6 xogadores teñen 6 parrulos cada un nunha charca de patos que van aparecendo e o que tes que facer é eliminar a todos os parrulos dos rivais para gañar. O bonito deste xogo é que mesmo se ti acaba sendo eliminado, todos os teus parrulos acaban eliminados, segues a xogar. Co cal podes aplicar unha vinganza e impedir a victoria do que che matou, por exemplo. Isto fomenta o bo rollo para fomentar os valores. Claro que sí. Claro que non se lle fai dano a ningún parrulo. Non hai animais. Igual que no xogo do Calamán tampouco se lle fixo dano a ningún calamar. Mira, hai Mercurio, isto está editado por Mercurio, é de Keith Meyers. Esta era a anterior edición, a máis antiga, a de Peto, edición de Peto. Pero acaban de sacar. No, Mercurio agora non, porque agora ten que ser todo digital. Pero acaban de sacar unha versión renovada con 3 ou 4 accións novas. Trae máis parrulos, o mellor. Sí, trae os mesmos. Claro. Sí, trae os vale o mesmo, é moi baratiño, 15, non chega a 15 euros bueno, o xogo. Nada, que son 15 euros. Ganámonos aquí en 5 minutos. Bueno, ou máis. Nada, que os podedes xogar Tiro al Pato de Mercurio, moi recomendable esta miña recomendación de hoxe. Imos darlle as grazas a Alberto Cuña por estar con nós durante este primeiro programa. Vémoste no seguinte episodio. Pareceche ben, porque temos moitas cousas das que falar. Espero non esquecerme ao principio do seguinte episodio de recomendar o xogo. Temos a Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. Temos a Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fran Rodríguez, Fernando Requerre, que chegou xusto para levar aí o meu aplausiño e para casa. Para casa. Bueno, tamén a túa crítica cumpliches perfectamente. E imos rematar con música en directo, como facemos en todos os programas, porque, como di María Xosé Rodríguez, os músicos tamén tocan e nós aquí queremos demostralo. Por iso, imos rematar o programa de hoxe cuns amigos que van a acompañarnos nos vindeiros episodios. Hoxe van tocar o seu primeiro tema. Son Tres Galos, porque o nome do grupo, pero en saxón, é The Three Roosters. ¡Bravo! ¡Bravo! Summer lives that you love are in this connection. Look peppered into your eyes, realize the section where belief champions a sin insurrection. And time for our show. Is this affection? All the summer lies that you love are in this connection. And no summer goes. Look peppered into your eyes, realize the deception. And your smile is gold. It's no bloody war and bloody imperfections. Only use us for life and no destination.
will not say goodbye. One can resurrection, and will not say goodbye. One can resurrection. It's no bloody war and bloody imperfections, and the war becomes little stars alive and no destination. What's this going on? It's no bloody war. In a perfect world, and in some because and in some because and in some goes, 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 and in some